Desde Alternativa Galega de Esquerda creemos que o primeiro que debería definir o Partido Popular é cuáles son os seus objetivos en materia de política lingüística. E se compartimos eses objetivos, pois logo pois establecer un diálogo que nos poida levar a forma máis eficiente de cumplir esos objetivos, non? Se discrepamos nos objetivos, pois probablemente sexa inútil calquera tipo de diálogo neste sentido. Sin embargo, eu creo que nos objetivos podemos coincidir, cando menos formalmente. Eu voulle dicir cual é o objetivo materia educativa respecto ao galego de Alternativa Galega de Esquerda. Xa manifestei noutra ocasión e o noso obxectivo é que os nenos galegos, unha vez que rematen o período de ensino obligatorio, pois que dominen perfectamente tanto o castelán como o galego. Ese é o obxectivo de Alternativa Galega de Esquerda, quer dicir que cando acaben ese período, pois que teñan a mesma oportunidade de usar correctamente tanto unha lingua como a outra. Se ese é o seu objetivo tamén, pois desde Alternativa Galega de Esquerda poñerémonos a súa disposición para facer un debate sincero, poñer en riba da mesa que o que nos pensamos que se debe facer e, polo tanto, tratar de buscar ese consenso do que o Partido Popular tanto fala, non? Neste sentido, deberíamos escoitar os expertos en normalización lingüística para ver de que forma pois podemos conseguir este objetivo dun dominio correcto de ambas as dúas linguas por parte dos nenos galegos unha vez que rematan o período de ensino obligatorio. Aí terános o seu lado. Sin embargo, vista a trayectoria do Partido Popular nos últimos anos, pois é necesario un xesto por parte do Partido Popular para que nos poidamos creer e acreditar en que esta oferta de diálogo, esta oferta de debate para conseguir un consenso en torno a estes temas de grandísima importancia no noso país, pois é necesario que nos vexamos pasos do Partido Popular neste sentido, como dixen, e ese paso non é outro que a derogación do actual decreto e abrir as portas a un novo decreto partindo desde cero, no que todos os grupos da Cámara nos poidamos ver representados e donde toda a sociedade galega se poida ver representada. Eu considero que a maioría da ciudadanía galega que está de acordo en que os nenos, cando rematan o período de ensino obligatorio, dominen perfectamente ambas as dúas linguas, cousa que neste momento, por desgracia, non se produce co actual sistema. Reitero o ofrecemento da Alternativa Galega de Esquerda a establecer un diálogo sincero en torno a isto, pero necesitamos ese xesto por parte do Partido Popular. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Fernández Carrillo. Grupo autor da proposición.